Vostede vai abandonar definitivamente a política activa? Pregúntolle. Sí. Irá nas listas ao Congreso dos Deputados? Non vou ir ás listas, xa yo digo, non sei se dixen isto, pero xa lle dou eu a nova. Non vou a ir en ningunha lista, no, en absoluto, para nada. É dicir, eu xa sei que isto é unha cousa, non sei se un pouco extraña, pero sí lle digo que non vou a ir ningunha lista, estas cousas que me din en Madrid a veces, pechando a lista, indo... No. Xa lle digo categóricamente que non. Por que decidiu anunciar con tanta antelación que non será candidata á presidencia do goberno? Bueno, non foi con tanta antelación porque tiña a decisión tomada un ano antes e, por tanto, son unha persoa reflexiva e, como sabe vostede, eu xa non me quería presentar ás anteriores eleccións, era ministra, estou facendo unha das cousas que máis me gustan no mundo, que é defender a xente traballadora do meu país. A política debe ser unha estación de paso. Eu xa sei que non está de moda isto, pero polo menos na miña concepción debe ser así. Bueno, eu creo que a política é demasiado importante e é unha ferramenta para cambiar a vida da xente e eu, estea onde estea, vou seguir facendo o que fago, é dicir, contribuindo ao ben común.